Ola, que tal, como están? Grazas por seguir un día máis o Faladoiro a través de Correo Televisión, a través do canal 27 Barbanza e a través de Radio Obradoiro. A actualidade deixanos hoxe, como onte, moitas cousas que comentar. Temos barómetro do CIS, que entre outras cousas reflicte que os cidadáns ven moi mal, peor que nunca, tanto a situación económica como a situación política. Di ese barómetro tamén que CiU gañaría as eleccións en Cataluña, aínda que sen maioría absoluta. Da campaña electoral catalá, que comeza esta medianoite, imos falar, por suposto, no programa de hoxe, tamén de como se prepara a legislatura, a nova legislatura en Galicia, e en particular dos movimentos internos no seo do PSDG. Hai un grupo de militantes, hoxe coñecemos, que intentarán forzar a dimisión de Pachi Vázquez no Comité Nacional do sábado. Por certo, que os socialistas acusan a Xunta de mirar cara a outro lado mentres exdirectivos de Nova Caixa Galicia expoliaban a entidade galega deses retiros de ouro, desas fianzas millonarias que ven de impoñerlles a Audiencia Nacional. Imos falar tamén no programa de hoxe cos nosos convidados, que a abogada María Sierra. Que tal, María? Hola, que tal? Benvida. Co profesor Jano Leis. Que tal, Jano? Hola, que tal? Benvido. E co empresario Rafael Cuiña. Que tal, Rafa? Benvido tamén. Bueno, Avanzaba eu algúns dos temas da tertulia de hoxe, pero temos máis. Eu quería empezar falando de fútbol. Sei que hai aquí algún deportivista, non vou decir quen, porque é noticia, son noticias estes días as débedas millonarias dos clubes de fútbol e, en particular, os problemas do Deportivo da Coruña. Contanos un xornal galego que Facenda vende embargarlle todos os seus ingresos. Non é unha noticia que nos guste comentar, non? Agora que o Depor volve a primeira, non? Estamos nun momento distinto, pero é certo que a débeda do fútbol é millonaria, non? Calcúlase que está nos 700 millóns de euros, que non é pouco. E parece que agora sí está o goberno decidido a actuar para resolver ese asunto. Eu pidovos unha reflexión sobre esa cuestión, o Deportivo en particular, e sobre a débeda do fútbol en xeral. A ver quen empeza. A ver, Rafa, por exemplo. Pois eu creo que é unha situación bastante preocupante para o que o fútbol galego, porque eu creo que o Deportivo da Coruña evidentemente vai ter problemas moi serios se entra no que é a lei concursal, non? Eu teño que decir que dá má sensación, creo que a maior parte da ciudadanía estará de acordo comigo, en que todos estes temas de débedas con Facenda dos clubes de fútbol é un auténtico escándalo. Eu, como empresario, se teño a máis mínima débeda con Facenda, embargan rapidamente as contas da empresa, e o que se estivo permitindo co fútbol, pois eu creo que é absolutamente inasumible. Se va sendo hora, ainda que agora parece que se fai, porque estamos nun contexto de crise, de que lle metesen man ao fútbol, pero hai que decir que tamén, que dende un punto de vista económico e da sociedade deportiva, que o Deportivo é unha sociedade deportiva final, terán que rendir contas os xestores do que pasou. Hai moitísimos anos que hai rumores máis ou menos certos, polo que se ve no tempo, que son certos, que o Deportivo, a súa xestión económica non estaba sendo boa, o que pasa que o mellor os bons resultados deportivos en aquel momento tapaban outro tipo de carencias de xestión económica, e agora que hai malos resultados deportivos e que xa non hai financiación para este clube, pois empezan a aflorar uns problemas que eu creo que son moi serios e poden ser tristemente determinantes para o futuro dese gran clube, non? Jano e María, como ven? A ver, Bueno, María. Efectivamente, 752 millóns de euros entre os clubes, que 126 parece ser clubes en España, é unha cuantía suficientemente importante como para que Facenda tome medidas, aínda que só sexa de xeito ejemplarizante para o resto dos españois que estamos sufrindo desde hai tempo moi distintos tipos de recortes. Non poden ser únicamente determinados sectores os que estexan padecendo en primeira persoa ese tipo de limitacións, cargas impositivas, pérdidas de capacidade de consumo económica, en definitiva, e que os clubes teñan un trato diferente, máis cando estamos a falar de cantidades de cartos que si se notarían no que son os presupostos do goberno. En concreto, que sexa co Deportivo, a min pois dame certa pena como galega, pero non por eso deixo de pensar que tiña que ser así. Gustaríame que fora tamén despois seguido polo mesmo comportamento con outros clubes. Refírome que espero que isto non sexa un comportamento aislado de Facenda con respecto ao Deportivo da Coruña como un pequeno club, e que outros, por ter máis forza ou máis poder, non se sean tratados de lo mesmo xeito. É dicir, espero e desexo
que unha vez que Facenda dá este primeiro paso con este club en concreto que é galego e que afectanos aos galegos na medida que é unha institución deportiva, que xa despois seguido por outros tamén. E con respecto ao que decía Rafa de que probablemente faga un concurso de acreedores despois da pérdida destes ingresos que van a ser embargados, ingresos de televisión, de publicidade, etc. Eu penso que hai que facer ao análise o contrario. Non é que o Deportivo vaya a facer un concurso porque Facenda lle embargue, senón que non o fixo ata agora por non ser embargado. É dicir, que a súa situación económica era ficticia. Era ficticia por canto que chegou ata hoxe gracias a non cumplir as súas obrigas. Calquera de nós, como decía Rafa, el como empresario, eu como particular, se deixamos de pagar as nosas obrigas, do tipo que sexa, teríamos moitísimo máis capacidade económica, pero sería unha capacidade económica ficticia. A real é a que temos despois de cumprir todas as nosas obrigas mensuais. Pois eso é que non fixo o Depor e moitos máis clubes. E lamentablemente, digo como galega o de lamentablemente, as consecuencias hai que asumilas, e son as que son, pois que probablemente non poda continuar na liga na que está, porque, entre outras cousas, non terá capacidade económica nin siquiera para pagar a súa plantilla, pero, repito, é a situación a que se chega despois de moitos anos de unha xestión económica pois lamentable. E lamentable tamén que pena pola afición, non? Que demostrou ser tan fiel, non? Neste tempo. A ver, Jano, o Rafa tamén me pedía a palabra un momentiño para apuntar algo. Bueno, sí, quería apuntar dúas cousas moi rápidas con respecto ao que decía María. Non é que Facenda directamente fose primeiro contra o Deportivo, é dicir, hai entre os clubs e Facenda hai plans xa pactados para pagos, e se ti incumpres eses plans de pagos é cando non é que fosen precisamente contra o Deportivo porque sí, non? Eso primeiro. E segundo, efectivamente, ti como, bueno, sabes perfectamente a diferencia entre un concurso necesario e un concurso voluntario, e parece ser que había varios acreedores do Deportivo que si tiñan intención de pedir o xuízo concurso necesario, e parece ser que o Deportivo da Coruña, porque sabes que ten outro tipo de responsabilidades facelo así, valora facer un concurso voluntario para que precisamente non lle presenten o concurso necesario. Pero ese concurso voluntario tiña que ser planteado polos mesmos motivos fai moito tempo. O que pasa que non o fixo porque estaba dilatando unha agonía. Eu non coñezo as cifras exactamente, pero todo apunta a que ten razón isto. Dilatando unha agonía, quero dicir que a situación non nace de hoxe, nin de fai pouco tempo. Bueno, nos anos 90 eu sei que había xogadores do Deportivo como Beto Mauro Silva que estaban pignorados en entidades financieras galegas, por exemplo, non? Que pertenecían ás entidades financieras directamente. Xa choveu. A ver, Jano. Eu máis que o feito do caso concreto Deportivo, eu creo que o que hai que facer unha reflexión sobre o tema do mundo do fútbol, o tema do mundo do deporte, e en concreto sobre dúas cuestións. A primeira, por que houve tanta permisividade co tema do fútbol durante tanto tempo? Eu creo que a crise ten algúns efectos positivos e que de alguna maneira estamos descubrindo as alcantarillas da sociedade. E tamén ten un aspecto, vamos a decir así, positivo e negativo, é dicir, que empezamos a ver que non só a responsabilidade do que pasou neste país é unha responsabilidade exclusivamente que se pode imputar á política. É dicir, que hai realmente cousas moi feas á marxe da política, ainda que neste caso, e neste caso concreto sobre o que estamos a falar, ás veces me parece que política e deporte foron estreitamente vinculados durante moito tempo, sobre todo na gestión política. E cantas veces? Cal foi a manifestación máis grande da historia de Vigo? Sí, cando baixou o Celta a segunda vez. Foi cando baixaron administrativamente, que despois, gracias a momentos como eso, quedou en primeira. Pois esa foi a manifestación máis grande da historia de Vigo, non? Con iso creo que decimos bastante, non? Do que supón o fútbol. Quedaba decir que non, o tema que eu creo que é unha reflexión que temos que facer sobre cal é o papel, xa non digo do fútbol especificamente do deporte de alta competición. É certo que é un negocio que move moito carto e, polo tanto, lóxicamente, debe de alguna maneira protexer, pero tamén é certo que hai que introducir algúns elementos de control. En Escocia non hai moito o Glasgow Rangers, que era o gran rival do Celtic, e unha vez desaparecido o Glasgow Rangers, desaparecido o Celtic, a Liga Escocesa perde grande cantidad de cartos, baixou na cuarta división simplemente por problemas económicos. Bueno, pois eu non sei por que este tipo de situación se chega a este tipo de extremo. E logo, ademais, neste caso concreto,
Eu creo que, lamentablemente, a vinculación entre política e deporte, porque, claro, estamos falando do Depor. O deporte, nomes e apelidos a súa xestión, nomes e apelidos, nomes e apelidos. E todos sabemos, e algúns o vivimos moi directamente, cal era a vinculación do Deportivo da Coruña xestionada por determinado señor e logo intereses políticos moi concretos. Podemos dicir que no concello onde eu fui concelleiro había unha obriga, así, entrecomillada, de suscribir accións do Deportivo da Coruña. E accións do Deportivo da Coruña que se utilizaba, bueno, que utilizaba naquele caso concreto alguén para uso particular. Pero esta era unha instrucción que había na provincia da Coruña, cando o señor Lendoiro era presidente da Deputación da Coruña e ao mesmo tempo presidente do Depor. Entón, bueno, creo que neste tipo de cousas, neste tipo de cousas, é unha realidad que eu viví. Non digo que non, unha realidad que é unha que eu acusación viví grave. moi directamente. Por lo tanto, bueno, poñámoslle nomes e apelidos e insisto, eu creo que a sociedade ten que facer unha reflexión e por suposto tamén a clase política ten que facer unha reflexión sobre o papel do fútbol e a dimensión do fútbol e haberá que redimensionar todo isto. No, digo que Sí, esos nombres y apellidos en cualquier caso serán el responsable, porque aquí también habrá que dirimir responsabilidades. ¿No? Pero non só, Es que hai un consello de administración. Claro, bien, hai un consello de administración e hai todo un negocio montado alrededor do fútbol donde participa a mesma familia, etcétera, etcétera, es decir, todo un tinglao. Bueno, todo un tinglao que lamentablemente quen o paga é a afición e un club tan histórico como pode ser o Deportivo da Coruña. Veremos en que queda ese asunto. Falando de cantidades millonarias, eu teño que avanzar porque hai moitas cousas das que falar hoxe. Hai outro asunto do que se fala moito na rúa, esas fianzas millonarias impostas a exdirectivos de Nova Caixa Galicia, pois na causa na que se investiga as prexubilacións que cobraron. O Banco de España, noticia hoxe, coñecía esas indemnizacións, aínda que os dous inspectores que testificaron na Audiencia Nacional dixeron que non comprometían a solvencia da entidade. Bueno, eu quería pedirvos unha reflexión sobre este asunto. Os sindicatos piden tamén que se investigue a José Luis Méndez, o que fora director xeral de Caixa Galicia. Hoxe dicía Alfonso Rueda que haberá comisión de investigación no Parlamento sobre as caixas, agora en canto comece a legislatura, non daba prazos. En todo caso, unha reflexión sobre este asunto que tamén na rúa indigna, e moito, con razón. A ver quen empeza. María, por exemplo. A mí me parece escandaloso, inmoral, absolutamente reprochable que estas persoas xa non que cobraran esas cantidades, senón a relación entre cobrar esas cantidades co feito de que, a xestión foi penosa, e non hai máis que ver o resultado da fusión desas entidades, e dous, o feito de que esas cantidades cóbranse despois de facer as modificacións contractuais necesarias para logo podelas cobrar. É dicir, a min si, antes de todo este movimento... Estás describindo unha conduta delictiva, sen dúbida, claro. Que se non houbera conducta delictiva non estarían presuntamente indicios de non habería estas fianzas, como ti ben sabes, que encima son fianzas absolutamente exemplarizantes na cuantía, é dicir, hai pouquísimos casos en España de fianzas de este nivel. Todo ten unha razón de ser, e que o que fixeron é moi grave dende moi distintas perspectivas. Efectivamente, eu non formo parte dese procedimento judicial, non o coñezo, polo tanto, que a profundidade que o coñecería se estivese personada, pero sí que, sin culpabilizar a nadie, deixo no aire que sorpréndeme, e polo tanto entendo o apunte que acabas de facer, que o anterior presidente de Caixa Galicia, previo á fusión, non sexa tamén investigado por o feito de que, en lugar de falar dunha indemnización en forma de prexubilación, falamos dun plan de pensións de 18 millóns e unha manipulación contractual que eleva un enriquecimento coñecendo a situación financiera da empresa. Polo tanto, se existe delito, que a xusticia o dirá, para uns, sin ningún tipo de dúbida, vai existir para outros. A forma, Rafa, xurídica, de que sexa en forma de prexubilación ou en forma de plan de pensións non vai a cambiar. O cambio ten que estar en outras datos moi distintos para que non exista o mesmo tratamento. Pero, bueno, se queres,
digo cheo porque creo que son diferentes os casos. Dende un punto de vista moral tes absolutamente toda a razón. E de feito, perdona que te interrompe, con isto xa termino. Non por respaldar a miña opinión, senón únicamente como anécdota. Onte, despois de recibir o teu mail con que plantexabas este tema, lía eu pola noite en casa, en internet, que esta persoa estaba sendo obxeto na rúa, na Coruña, de improperios dos cidadáns cada vez que sale, precisamente porque, con independencia de que non estexa sendo investigado ata hoxe e que non forme parte deste grupo de persoas que son imputadas neste procedimento, o sentir da rúa dende un punto de vista meramente moral é este. Eso pasa ya a Pantoja tamén cando entra no suizo e dinlle de todo. Eu ese tipo de cousas, intento ceñirme á legalidade vixente, por así decirlo. Volvo a decir que dun punto de vista de ética ou moral tes, na miña modesta opinión, absolutamente toda a razón. Dende un punto de vista legal, e sei que estou debatindo cunha recoñecida abogada compostelana, creo que non tanto, porque José Luis Méndez, que eu coñezo ben ese caso, precisamente esta blindaxe que ten da súa pensión en estas cuantías a fixo hai moito tempo en unha teórica situación de solvencia do que era Caixa Galicia en aquel momento, aínda que despois derivou no que estamos vendo. Moi teórica, non? Sí, pero estou falando de procedementos legais, mentres que estes directivos, tanto de Caixa Nova como García Paredes, como os de Nova Caixa Galicia, o que fixeron foi, en un contexto no que sabían que iban a sair da Caixa, modificar as súas condicións para cobrar cuantías económicas. Pero non é o mesmo. Non é o mesmo, pero hai un matiz. O momento das aportacións, o plan de pensiones deste señor, de José Luis Méndez, supostamente xa é nun contexto financiero que non ten nada que ver co momento no que el o prevé, e, polo tanto, sen que resulten de aplicación. É dicir, se eu digo que vou a aportar ao meu plan de pensións tanto diñeiro do rendemento do meu despacho, cando o meu despacho rinde unha determinada cantidad, o debate moral é se despois no momento de facer a aportación o meu despacho xa non está rendendo eses cartos, é moral que eu o faga, é moral que eu manteña eso. Entón, estou de acordo porque estás dicindo desde un punto de vista moral. Claro, tes toda a por eso razón. digo que o Pero de desde un José punto Luis de vista Méndez é legal, moral, xa digo que non é xurídicamente igual cos outros. Eu creo que legalmente, tanto a Audiencia Nacional como a miña modesta persoa non pensamos o mesmo, quer decir, que non é exactamente igual un caso que outro. Ahora, dun punto de vista moral, é absolutamente conductas impresentables. Eu creo que nese ámbito onde teríamos que analizar o problema. A min a cuestión legal, se é delictivo ou non delictivo, realmente... Estando de acordo é moi subjetivo, aí se entramos en perigoso ese debate. Bueno, e que precisamente quería introducir un poquinho ese debate. Primeira cuestión é que esta é unha práctica habitual na banca española e foi unha práctica habitual nas caixas. Sí ou non? Así remataron. Bueno, foi ya. Segundo, isto se descubriría isto e habería a mesma sensibilización social se o país tuera unhas circunstancias sociais ou políticas ou económicas diferentes. Pois nin chegaríamos a sabelo, mellor. E que a mellor se sabería, porque moitas destas cousas se sabía. Non o sabía o gran público, pero moitas destas cousas sabía. Vamos a ver, non teñamos, habrá que decirlo aquí, eu conozo consellos de administración de Caixa Galicia feitos na isla de Bali. E consellos de administración de Caixa Galicia en Londres. Hoxe nos traes uns datos de verdade que nos deixas... Son realidades. Son realidades. Isto se sabía. Que pasa que mentras durou a festa do chivo, todo o mundo mirou para outro lado. E agora empezamos a descubrir, o que dicía antes, a descubrir as alcantarillas, no mundo da política, no mundo do fútbol, no mundo da banca, parece que se nos cae o mundo en riba. Estamos en pleno, casi apocalipsis. Bueno, creo que isto é a parte positiva, que isto vai conlevar, supoño, creo que algo aprenderemos de todo isto. E eu supoño que daqui sairá unha cultura cívica radicalmente distinta e unha vida pública. Quero pensar que eso é a parte positiva que vai ter. Claro, que unha das moitísimas consecuencias da crise é que as persoas estamos tomando conciencias de que situacións que antes se aceptaban socialmente porque tiñamos unha sensación de que non nos afectaban, hoxe non as aceptamos porque vemos
materializadas as súas consecuencias na nosa propia vida. Entón, as persoas que non estamos podendo vivir como vivíamos, traballando dignamente ou incluso sobreesforzándonos no noso traballo porque estamos padecendo unha serie de recortes que derivan da suma de moitas situacións como esta, pois tomamos conciencia de que esas situacións non se poden aceptar. Hai un tema que tes toda a razón, é dicir, toda a razón que quero decir, por exemplo, eu como empresario estou renovando as pólizas, de momento teño a sorte que me renovan as pólizas, pero en condicións de usura. É dicir, estamos pagando a crise precisamente os que non provocamos a crise. Eso punto 1. Punto 2, que é moi grave, dentro dos consellos de administración das caixas, hai que decirlo claramente, había políticos tamén que terán que asumir a súa responsabilidade, en estou esperando, e sindicalistas tamén, que terán que asumir a súa responsabilidade. E punto terceiro, hoxe mesmo o Banco de España confirma que estaba ao tanto destas blindaxes os directivos das caixas e non dixo nada. Casi non puideron ver os contratos, porque ellos deixaron así como que... O nivel de responsabilidade ten que ser case piramidal, pero ten que haber ese nivel de responsabilidade, non pode quedar en nada. De feito, sin entrar en defensa nin ataque, pero como dato que deixo aí, de ser certo ou non ser certo, eso sería outro debate, pero as acusacións que lle están facendo ao presidente Feijóo por parte da oposición ao respecto desta situación da fusión das caixas, ele está contestando que el, por escrito, na legislatura anterior, puxo en coñecemento do gobernador do Banco de España esta situación para que instruíra a prohibición. Por eso digo, sin entrar en ese debate, pero, Fao... Bueno, se o pos enriba da mesa, case que Rafa entra, e Jano igual tamén. Non, quero decir que non teño coñecemento de que sexa certo, quero dicir que eu isto non o digo defendendo. Sí que o ten dito moitas veces. Pero el o ten dito moitas veces, eu non teño coñecemento de que sea certo. É que non tivo resposta. É que non tivo resposta e que ese era o momento de dar orden de que non se pagaran para evitar o que agora nos atopamos, que é unha instrucción penal. Hai un dato demoledor para, con todo cariño, botar abaixo todo ese argumento, que dende a Xunta de Galicia pagouse 1 millón de euros en unha auditoría para ver se era factible esa fusión entre as caixas ou non. Esa auditoría dixo que sí. E o resultado final é que ese millón de euros foi tirado a basura porque non sirve absolutamente para nada, mentiu sobre o resultado, sobre a situación das caixas galegas, como estamos vendo, porque estaban as dúas en condicións moi precarias. É dicir, con diñeiro público pagouse dende a Xunta de Galicia, gobernada polo presidente Feijóo, 1 millón de euros para decir un informe que sí se podía facer esa fusión, cando evidentemente os resultados demostran que non. Por lo tanto, creo que se cae un pouco. Sí, pero en todo caso, Rafa, habería, con esto termino, pero en todo caso, aínda de ser certo eso que ti comentas, é irrefutable. Habería dúas responsabilidades paralelas. Quero decir, por un xeito estaría a responsabilidade da Xunta de Galicia na realización desa auditoría que non serviu o plantaxamento que acabas de facer, pero eso non significa que non existira outra responsabilidade por parte do gobernador do Banco de España. Acabo de decir, responsabilidade piramidal. Claro, teñen todos, claro. No sentido de que coñecendo a existencia dunhas indemnizacións multimillonarias en pesetas e millonarias en euros nun contexto sencillamente inviable, mira para outro lado e non fan nada para evitar que se paguen. Faltou moita supervisión en todo isto, nesto e noutras cousas relacionadas con este asunto. Berjano, e outro asunto rapidamente. Aquí hai un problema, eu creo que de moralización da vida pública. Eu sempre digo mesmo que eu creo que neste país tuvemos moito Torquemada e pouco Calvino. E isto que pasa cos diñeiros públicos. E non solamente cos diñeiros públicos. Ti és máis luterano, tío. Eu son, nese aspecto, sonche bastante calvinista. Creo que co tema do diñeiro público, e isto de alguma maneira diñeiro público, creo que a sociedade civil, incluso o conxunto da sociedade civil, debera de ser moitísimo máis exixente. Moitísimo exixente. Con que datos? É que non hai información para que a sociedade civil... Pois a sociedade civil terá que ser unha sociedade civil moito máis participativa, moito máis dinámica, unha sociedade civil que non se limite exclusivamente a votar en procesos electorales. Política ficción. Non é política ficción, porque noutros países... Política ficción, estamos falando todos os días. Rafa, noutros países sí é posible. Sí, claro. Sí é posible. E aínda que hai momentos puntuais, porque tamén en todos os sitios que hacen favas, en todos os sitios tamén hai xente que meta mal o caixón. Te crees que hai cultura política en este país, por exemplo, para ter un modelo como suizo, que creo que estás deixando que era un pouco modelo suizo, non? Te crees que hai cultura política en este país? Non, creo que xa dos piños para arriba, pero por suposto do rin para arriba moitísimo máis. Eu creo que esa é unha responsabilidade incluso dos partidos políticos, de fomentar esa cultura política. Creo que é unha das grandes seivas
precisamente da democracia, pero que non de que non se interesa, fomentou esa non cultura lles política, non se interesa aproveitou. Bueno, pues, haberá que impulsalo, e en todo caso hai unha última cuestión, é dicir, aquí tamén, bueno, me parece un pouco oportunista e descarado por parte agora do Goberno da Xunta que agora se diga que vai haber comisión de investigación cando no seu momento, cando se plantea a comisión de investigación, houve todos os obstáculos para que se quedara antes do proceso electoral. Absolutamente certo. Aí hai unha actuación, desde o meu punto de vista, bastante Pero censurable ti por que parte eres do Goberno. profesor, ti que eres profesor e facendo unha metáfora ou unha Todos con brevidade, que equiparación... temos que ir a publicidade. No, é que eu penso que é un mal da propia sociedade, pero en todos os ámbitos. Canta xente fai crítica de porta de colexio e canta xente está disposta a poñer o seu tempo a disposición da mellora dun colexio. Canta. Canta xente desa que está na porta criticándote a ti, o teu compañeiro, o comedor, como se come, a comida que dades, como tratades os rapaces. Canta desa xente cando lle decides que 2 tardes a semana... Non, pero fala do caciquismo, que o caciquismo, en cambio, hoxe ven unhas declaracións do señor alcalde de Negreiro, onde di que a xente lle vai pedir participa votando cada 4 anos. Publica el Correo Gallego. O señor alcalde de Negreiro vai a xente a pedir postos de traballo. Sabes o problema real? O que é vergonzoso é que non houvese unha comisión de investigación das caixas no seu momento porque había unhas eleccións diante. Eso é o problema. Hai que decirlo a xente claramente. Non houve unha necesaria comisión de investigación porque había unha convocatoria electoral diante. Eso é absolutamente vergonzoso. E logo saen as enquisas do CIS dicindo que cada vez máis porcentualmente a caste política é un dos grandes problemas deste país. E non me extraña. Bueno, de todos os sitios eu quero deixar encima da mesa. 10 segundos, María. Eu repito, eu comparto eso, de feito, recientemente estes días están reafirmando de modo constante que se va a crear esa comisión e hai críticas de partidos políticos que din que se tiña que estar creada na legislatura anterior e que foi solicitada. E por parte do Goberno da Xunta non se levou adiante. Bien, pero tamén quero decir que a min sorpréndeme que determinados partidos políticos, por exemplo, o PSDG, faga esas críticas cando... Tendo membros no Consello de Administración das Caixas, claro. Primeiro, tes membros no Consello de Administración das Caixas e segundo, o gobernador do Banco de España, Miguel Ángel Fernández Ordóñez, era designado polo Partido Socialista. En ese momento se lle pon por escrito, polo tanto hai constancia documental, en coñecemento a situación e non se contesta a esa solicitud de información. Entón, a posición de pedir unha comisión de investigación. Se se pide unha comisión de investigación é para aclarexar todo o que aí pasou. E se hai corresponsabilidades de persoas que teñen esta identificación política ou esta outra, terán que asumir a súa responsabilidade. Sería a primeira comisión de investigación na historia da democracia española que servise para algo, tamén hai que dicir. Esta posición día Chorchi, que cando queiras que algo non funcione, nomea unha comisión. Bueno, para que isto funcione temos que ir a publicidade, eso ten que ser así que facemos un pequeno descanso, volvemos de contado co faladoiro.